Nin a veciñanza, nin o goberno, nin a oposición. As propostas presentadas polo Ministerio de Transportes para a agardada variante de Caldas non gustan no municipio. O malestar que causou en todos os veciños e veciñas de Caldas de Reis este estudio desta variante oeste de Caldas co acceso ao porto de Vilagarcía, non? Que van en contra deste estudio que desfai por completo varias parroquias de Caldas e que temos que evitalo e traballaremos ata o final por ele. Con este proxecto o Ministerio busca dar resposta a dúas situacións que, segundo o alcalde, deberían abordarse de xeito independente. Dunha banda, a demanda pola que leva anos pelexando o Concello, a variante que permite eliminar o tráfico pesado do casco urbano. No 2007 e 2008 xa o Pleno do Concello por unanimidade adoptou e fixe unha proposta de variante máis ou menos dende o polígono das Vegas de Almorzar ata o entronque ca Nacional 550, que sería o que realmente evite o tráfico pesado no casco urbano de Caldas, pero dun xeito que non afectaba ningunha vivenda e que non rompía pola mitade a parroquia de Santa María. Da outra conexión da AP9 co porto de Vilagarcía, no estudo aprobado polo Ministerio búscase darlle solución vinculando esta actuación coa variante oeste. Que non é algo nin que Caldas pedira, que ao final é un desvío que causa o destrozo de cando menos 4 casas para evitar 600 metros de Nacional. Entendemos que é un despropósito e, como digo, presentaremos as nosas alegacións, sobre todo tamén as cargas que quedan porque che pase unha carretera que vai ser cerrada, que ten os seus viadutos, que ten os seus terrapléns e demais, e todo eso destroza algunha que outra parroquia. Hoxe o alcalde mantivo un encontro co subdelegado do Goberno en Pontevedra, Abel Losada, para trasladarlle o malestar que hai no Concello. Non entenden a urxencia dos prazos actuais cando Caldas leva 17 anos agardando por esta infraestructura. Tampouco que non se tivera en conta a proposta aprobada por unanimidade polo Pleno. No 2007 e 2008 presentouse esa proposta e no ano 21 foi cando se empezou a redactar todo isto e sí que a partir de aí nós contábamos con que iban a ter en conta aquel estudio e aquela proposta por unanimidade dun Concello que é soberano. Entonces, a partir de aí non entendemos por que non, ni siquiera no estudio menciónase, pero ni siquiera se entra a valorar esa posibilidade. Agora volve a haber unanimidade en Caldas, pero desta volta a hora de rexeitar o proxecto que o Ministerio de Transportes pon sobre a mesa. Entre a veciñanza eu calculo que vai haber ao final de todo máis de 1000 alegacións e depois as forzas políticas estamos de acordo no fondo de que isto é unha aberración e non pode ser. Ao mellor depois surxen matices de que, bueno, a min gustaríame isto ou aquelo, pero a día de hoxe estamos de acordo e as alegacións, xa digo, van ir a pleno precisamente porque quero que haxa o maior consenso posible. O rexedor adiantou que o goberno local vai solicitar un encontro con demarcación de carreteras e co Ministerio de Transportes na que poidan participar representantes veciñais para propoñer melloras o estudo desta variante.